Co gallo de dinamizar a oferta lúdica na Pobra de cara ao verán, a Concellería de Cultura deseñou un amplo e variado programa de actividades para os meses de xullo e agosto, que van dende a música aos obradoiros pasando polo baile ou teatro. Segundo explicou a propia edil Genoveva Hermo, as actividades irán destinadas a todo tipo de públicos, tanto pequenos como maiores. A Concellería de Cultura da Pobra do Caramiñal organiza para esta temporada de verán, para xullo e agosto, pois unha serie de actividades lúdicas, culturais, para amenizar un pouco as tardes noites de nenos e maiores. Estas actividades pois están pensadas para todos os públicos, desde os máis cativos da casa ata pois xente adulta. E hai programadas pois actividades de baile, de cine na rúa, de teatro, musicais, obradoiros, bailes tradicionais, espectáculos de maxia, xogos populares, e se van levar a cabo sobre todo ao aire libre, aínda que hai algunha actividade que se fará no Teatro Cinelma, pero tamén no Cantón da Leña e na Praza do Emigrante. Na organización de algunha destas actividades, o Concello conta coa colaboración de outras administracións, como é o caso da Xunta de Galicia, dentro do programa Cultura no Camiño, ou a Deputación da Coruña, a través dos seus circuitos culturais, como é o caso do Cine na Rúa.